Pois moi bons días a todas e a todos, pois estamos en 54 nenos e nenas, máis os monitores, metade de semana, e ca metodoloxía Depor, e hoxe nos pillades que nos tocan un pouquiño xogos máis lúdicos, pero sempre a través do balón, como estades vendo. A metodoloxía é para todos igual, diferenciando en niveles, obviamente, para os pequeniños poñemos o máis sinxelo, para os medianos subimos un pouco o nivel e para os maiores xa lle exiximos un pouquiño máis, sempre a través do balón, mediante xogos e despois xogos de equipo que sin fomentar moito a competición, para que vayan facendo amigos. De feito hai moitos que repiten e xa están vindo 5 ou 6 anos e van afianzando un pouquiño amizades e a veces outro tipo de situacións que tamén temos que lidiar os entrenadores con elas. Pola Terras de Maside, seguimos co plazo de inscricións abertos, estimamos co 15 de julio, cando xa a Federación nos exixa un pouquiño inscribir equipos, ter xa algún equipo pechado, por iso aquí facemos o chamamento que non o deixen para despois de vacacións, que é moi sinxelo, é entrar na aplicación de clube e facer a renovación ou a nova alta, non teñen pérdida. Temos códigos QR ou na propia páxina web en edterrasdemaside.com.